Pero agora imos a Quintela de Leirado, aldea do artista Xulio Fontes, que pintou varios murais na rúa, e hai polémica cun deles porque o tapan tres colectores do lixo. Raquel Pérez, os veciños non queren mover os colectores, non? Así é, Juan, é que a polémica ou non polémica está servida e case que mellor na casa que les valoren. Este é un dos murais que o artista, como ben decía Xulio, decidiu pintar, neste caso no 2023. E aquí están os colectores que tapan, sí, parte deste pequeno mural, pero que dan servizo todo o ano aos veciños aquí de Forxán, en Quintela de Leirado, veciños que teño aquí conmigo e que me explicaron un pouquiño que isto ven de atrás porque os contadores levaban nese punto toda a vida. Toda a vida levaban aquí os contadores, sí. Claro, non nos queremos mover porque persoas como a túa avoa, Manuela, Sí. son moi maiores e necesitan que isto este próximo. Sí, non nos queremos mover hasta que hai unha solución, de feito. Temos unha solución, atención. Se lle sabe o Xulio e sabémolo nós, pero hai que ter un pouco de paciencia, creo que todos, pero ahora mismo non se poden mover. Ahora mismo non se poden mover, María, algo que nos chama a atención porque ti decíasnos que Xulio xa sabía isto cando pintou o mural. Xa o sabía, claro, os contenedores xa estaban aí de antes da pintura. Non é cousa de agora que se hayan posto os contenedores despois a de ir pintar, non. Co cal non entendedes o seu enfado. Non. Contedores que vos dan servizo, xa vedes, nenos, persoas maiores, e falábamos dunha solución, unha posible solución que les teñen, que Xulio sabe que está falada co Concello e que pasaría por un xeito tan sinxelo como que uns veciños doan parte do seu terreo para que os contedores sigan nesta zona e o mural se vexa. Daremos vos detalles durante o programa e falaremos longo e tendido con eles e con Xulio para saber se chegamos a acordo ou se que realmente aquí simplemente houve un malentendido. Viticultura heroica lle chaman e non é para menos. Hai que estar ben en forma para traballar aquí, nos viñedos de Chantada, en pleno corazón da Ribeira Sacra. E nós hoxe queremos adentrarnos un pouquiño nesta tarefa completamente manual, entre bancais ancestrais e accesos imposibles, porque aquí a pendente é de ata o 60%. E teñen que coller aquí, como ben vedes, as caixas coa uva e baixala ata abaixo. E así facer ata 100 viaxes ao día. Alfonso, por favor, Gracias, pase vostede. Cantos leva xa? Ai, non te os conto, ao final sabemos as caixas que levamos. Xa vedes a dureza deste traballo e como Alfonso, o resto de traballadores que están aquí e que estarán con nós esta tarde para amosarnos pois, a campaña da vendima deste ano 2024. Esperan moi bons resultados, aínda que están sendo moi acompañados pola chuvia, pero podemos vos adiantar unha cousiña, compañeiros. Poidemos probar a uva daqui de Chantada e a verdade é que está boísima, non vos imos dicir máis.